Enfrontamento. Fabas! Deixa as fabas onde estaban. Por qué? Porque esas fabas son miñas. Esas fabas sementeinas eu. Ti, aquí son eu o único que tira por estar a do tempo da carracuca. Nunca pensaches en utilizar o tractor? Aí sí que Os falaste. tractores son pros preguiceiros. Cando eu era un pito, para atender unha granxa había que lixar as plumas. Ei, para de facer iso. Vos e máis os vosos aparellos, que foi do traballo duro, da terra no peteiro, do sol baténdoche nos ollos. Ese é o verdadeiro espírito dunha granxa. A min soame máis como o espírito dador de Cadrís. A tecnoloxía danos liberdade. Fai máis fácil a vida dun animal. Fai que un animal sexa inútil e lacazán. Fácil. Lacazán. Fácil. Lacazán. Fácil. Lacazán. Fácil. Lacazán. Fácil. Lacazán. Graxa? Mayonesa. Graxa? Mayonesa. Dígoche que isto sabe a graxa, meu. Vale, xa está. Vos aínda sodes peores que a Buster e Drumstick. Estou intentando concentrarme. Téñolle que demostrar a Drumstick dunha vez por todas que a tecnoloxía moderna sí que fai a vida máis fácil. Ei, quen son? Recordo que cando eu era pito, internet estaba feito de erva seca. Espera, xa sei quen és. Sí. Esta páxina web é xusto que andaba buscando. Ola! Es un animal dunha granxa. Sí. E estás canso e aburrido de ter que facer o traballo á man. Sí. E andas buscando a supertecnoloxía da próxima xeración de granxeiros para facer que a vida sexa unha gloria. Sí. Daquela a nosa superferramenta de alta tecnoloxía é para ti. É tan alta tecnoloxía que foi feita no espazo. No espazo. Chama a este número agora mesmo para que todos os teus soños se fagan realidade. É o espazo. Sí, quería pedir a ferramenta de alta... Sí. Canto tardan en entregala? Son che rápidos. Queridos amigos, os animais sempre traballamos duramente, así que chegou a hora da recompensa. Un estilo de vida máis fácil, cheo de diversión e de liberdade. E todo grazas a isto. A última alta tecnoloxía para granxas que ven dereita do espazo. ¡Oh, do espazo! Observade, aquí está. É grande, brillante, prateada, un cabalo. Veña, explícamo. Perdón, cambiaronme a modo rap. Chámome Arnold Vestanegger. Estes son os meus camaradas. Somos granxabots. Ás súas ordes. Robots granxeiros? E facede os traballos todos da granxa. Sí, Daquela, podémonos dedicar a pasalo ben. sí, a pasalo ben, seguido. Que alegría. Es un fenómeno, Buster. Dádelle as grazas á tecnoloxía. Sí, claro. Sí, estupendo. Como se debe ver. Ai, vou tomar o sol un pouco. Que faz, paspallás? Veña, agora beauty. Ai! Espera, meu, esa é a lección de mañá. E como é o espazo en realidade? Hai mozos guapos. Non está mal para seres unha lata, pero necesita algo de sustancia. Atón. Que, Drumstick? Tiña eu razón ou non? O único que demostraches é que eu tiña razón. Ai, sí. Esas máquinas estúpidas sustituíronnos. Agora andamos a lacazanear sen facer nada. Non se chama lacazanear, chámase liberdade. Eu de ti tería moito cuidado con esa tecnoloxía moderna. Dame o corpo que non é de fiar. Por qué? E logo pensas que os robots van querer conquistar o planeta? Viches demasiadas películas, meu vello. Reláxate. Moi ben, os animais están todos dormindo. Chegou a hora de actuar e de que nos fagamos con esta granxa. Ai, non! Teño que ir a avisar aos demais.
non demos espertado. Ai, e logo por que non nos espertaría a Drumstick? Ei, para onde foi o alpendre? Ah! Robogranxa. Prohibidos os animais de verdade. Bos días a todos. Hoxe tiven un soño rarísimo. Viña un robot e sacábame do alpendre. Poñíame fora da porta e... Ai, non, ainda estou soñando. Esperta, Dánster, esperta. Non estás soñando, debeu pasar de verdade. Estás dicindo que os robots se fixaron coa granxa? Non! A miña cociña! A miña maquillaxe. Pobre Drumstick, seguro que tamén o colleron. É todo pola miña culpa. Aí atinaches, xenio. E agora xa non temos casa. Ai non, observade. Queima, queima. Apartade dai, esa porta é miña. Non hai maneira. Poida que sí. Penso que sei como podemos parar eses robots. Poppit, tesme que axudar. Animais bobos. Ha, ha, ha. Un a un, imos sustituir todos os animais do mundo. Dentro de pouco ninguén necesitará animais de verdade nunca máis. Sí que se necesitarán, porque nos animais de verdade está o verdadeiro espírito dunha granxa. Verdadeiro espírito dunha granxa, información non procesable. Iso é porque non és máis ca unha morea de parafusos oxidados. Sódelo todos e non vos ides a ir coa vosa. Ha, ha, ha. E quen nos vai deter? Ti? Oh. Que raio é iso? Axúdoche a algo. Sí, nós... Quero dicir, eu son un megabot. Para xa de rillar no disfraz. Excuse-moi, é que non almorcei. Enviáronme para facerme cargo da operación. Como? Isto non ten ningún sentido. Aquí non son Acaso capaz te de ver atreves a nada. cuestionar as miñas ordes? Todo isto é demasiado confuso. Delicioso. Gilly, non. Ei, agora xa vexo. Animaliños, colledeos. Isto non me ten boa pinta. Poppit, se podemos acceder ao ordenador central, igual lles podemos provocar un curtocircuito. Hai no que intentar. Cubrídenos, rapaces. O ataque! Ai! Rapaces, apurade, non podemos con eles. Metinlle un virus no servidor, non lle leva un segundo descargarse. É que non temos un segundo, Buster. Adiviña quen son. Non me podedes deter. Virus descargado e activado. Ben feito! Rápido, solta a gaiola! Ai, a granxa xa volve ser nosa. Buster, detrás de ti! Ai, Agora, Splat! Apaña esa, monte de lata! fame Que boa pinta teño. ten todo. Eu tamén.
Ensalada de fabas, feita a maneira de toda a vida. Supoño que tiña razón niso de confiar plenamente nas máquinas. Debínme fiar dos animais de verdade. Xa te fiaches, ao final. Eu tamén aprendín unha cousa. A tecnoloxía pode ser útil ás veces. Trouxen pratos de usar e tirar. Non hai que lavar a louza, a iso é o que lle chamo eu ser práctico. Drumstick, iso é ser lacazán. Práctico. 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 Lacazán. Vivía na cidade, pra aldea foron dar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón con moita diversión.